Desde hoxe luns e ata o vindeiro 21 de novembro, a Consellería de Medio Rural abre o prazo para arrendar parcelas a través do Banco de Terras de Galicia. Así, calquera persoa que precise terras para desenvolver ou ampliar unha explotación agraria ou forestal ou para realizar un proxecto con outros fins, como poden ser os ambientais, paisaxísticos, de custodia do territorio, de infraestructuras patrimoniais ou de conservación da natureza, pode dirixirse ao Banco de Terras. Nel poderá atopar unha relación permanentemente actualizada das parcelas que están dispoñibles e solicitar o seu arrendamento ou cesión por un período de tempo determinado. O Banco de Terras de Galicia ten un dobre obxectivo de evitar o abandono da terra agraria e poñela a disposición de todas aquelas persoas que o necesiten para usos agrícolas, gandeiros, forestais, de conservación da natureza e do patrimonio ou doutros usos de interese social. A súa función principal é a de dinamizar e mediar entre as persoas propietarias de terras e aquelas que as precisan, así como dar a ambas partes garantías, confianza e seguridade na xestión e no uso das parcelas.